Entón, pois, grazas, Victoria, e vai intervir agora Belén Rubio. Supoño que será posible pasar o... Sí, non fai falta. Sí, nada, hoy se me ve, non? Ah, vale, vale. Ben, pois, de Belén Rubio Ernesto tamén tendes a biografía, como decía antes, nos materiais. Ela é catedrática de estratigrafía no Departamento de Xeociencias Mariñas e Ordenación do Territorio da Universidade de Vigo e tamén neste momento é vicerreitora de investigación, que tamén nas reitorías e vicerreitorías as mulleres ainda están empezando a incorporarse. Ademais da docencia e da investigación, coordinou o mestrado en oceanografía e dirixiu unha serie de teses. O grupo o que pertence á súa liña de investigación é xeoloxía mariña e ambiental, abordando o estudo da sedimentoloxía, con unha serie de liñas individuais. Ten un índice H19, xa sabedes que isto agora pois é importante, publicados máis de un centenar de artigos científicos, máis tamén dedicouse ao ámbito da xestión, que é algo que en investigación e na universidade é moi importante e ás veces pois non se presta tanta atención. Foi decana da Facultade de Ciencias do Mar, é membro do Consello de Goberno, secretaria da Conferencia de Decanos e xestionou múltiples actividades de I máis I. Entón, pois, as que achegan a ciencia aos océanos. Moitísimas grazas pola presentación. Bueno, pásame, como decía antes Mari Carmen, ¿no? Que un vai facendo as cousas e non sabe moi ben o que fai e que despois cando un relate, pois é verdade, eu fixen eso, ¿no? Bueno, en primeiro lugar, quero agradecer ao Consello Galego de Cultura a oportunidade de facer esta presentación hoxe aquí nun lugar tan emblemático e tan bonito, ¿no? Como temos aí enfrente a Catedral de Santiago de Compostela, esta maravilla, ¿no? Bueno, eu puxenlle este título, Crisis, Emerxencias e Retos nos nosos mares, porque quería reflexar un pouco, en realidade, pois o coñecemento do mar representou sempre un sinónimo de avance de conquistas, ¿no? Como vemos nesa pintura do século XVI a.C., e de algún xeito tamén ocurriu aquí en Galicia, ¿no? Por empezar a modo de introducción, bueno, sabedes que realmente o mar é un elemento esencial da nosa cultura e a investigación no mar en Galicia sempre foi prioritaria. Primeiro, porque somos a segunda comunidade autónoma con máis kilómetros de costa e tamén porque temos a maior concentración de centros de I+D, así, e más D, investigación, desenvolvemento, innovación e divulgación. Poño este exemplo, ainda que hai moitos máis, pero só por situar na marxen sur da ría de Vigo, vedes aí, bueno, pues desde os primeiros, que foi o de Vídeo, hasta, pues, algúns máis recentes, como foi o CITMAR, o Museo do Mar, e, bueno, de algún xeito, esa concentración que vemos aí, fai que tivera sentido que a Facultade de Ciencias do Mar se instalara tamén na Universidade de Vigo e que tiñamos un centro de investigacións mariñas reconhecido pola Xunta de Galicia desde o ano 2016. E que, ademais, pois, de algún xeito, todas estas institucións, junto con algunhas máis, a Universidade de Santiago, de Coruña e outros centros do norte de Portugal, pois que constituíran o Campus de Excelencia Internacional, Campus do Mar, e que posiblemente en un futuro teñamos na ETEA a vindeira cidade do mar, coa presencia, espero que do CSIC, do IEO e tamén as universidades galegas. Toda esta investigación fixemos, ou se fixo, investigación de calidade en todos estes centros. E, bueno, como decía antes Toya, temos barcos oceanográficos, como o Sarmiento de Gamboa ou Ramón Margalef, pero tamén algúns con nome de muller,
o Emma Bardán, o Ángeles Alvariño, que, bueno, pues fai referencia a esa muller, que xa non me vou estender porque xa falou antes Toña, que, bueno, foi unha pioneira e que chegou a descubrir moitísimas especies ao longo do seu traballo ao frente do INE. E, bueno, como falaba antes, eu o que quería era resaltar como o progreso nas ciencias do mar en Galicia estuvo un pouco relacionado con esas crisis, ¿no? Con esas emerxencias. Entón, vou plantear 6 casos: a crisis da sardiña, as mareas vermellas, as mareas negras, a emerxencia climática que temos nestes momentos, e despois 2 retos, non? O reto do coñecemento do océano e o reto do aproveitamento da enerxía eólica e unimotriz. Eu, cando me pase de tempo, tiene risas por qué. Bueno, a primeira delas, bueno, o primeiro que pensamos, cando pensamos no océano, polo menos se pensaba antes, é como fonte de alimento, non? Entón, aí os catalanes, que eran moi listos, pois, como había tanta produción de sardiña nas nosas costas, pois chegaron inmediatamente a principios do século XIX, achegáronse a rías e pois instalaron pois, as primeiras industrias de salgadura e realmente pois puxeron en marcha o cultivo de salmoira e a conserva. Realmente pois, promoveron toda a actividade conserveira, o que supuso un cambio socioeconómico e industrial moi importante. Como consecuencia deste cambio, pues, traían novas artes de pesca, capturábase moito máis, entón empezaron, bueno, tamén todas as primeiras fábricas de conservas, que como vedes aí, pues, algunhas de finales do XIX, esas mulleres aí traballando xa neses momentos, en aspectos relacionados co mar, bueno, a prova dese gran desenvolvemento económico que tivemos, pues, nomes como Barreras, Masó, Curvera, Fageme, pois que todavía hoxe son relevantes, pois indican un pouco unha proba dese desenvolvemento socioeconómico, que xa se produzo neses momentos. Bueno, como decía, ao traer estas novas artes de pesca, pois se capturaban moitísimo máis, entón descenderon as capturas de sardiña, e, bueno, iso trascendía un pouco a sociedade, pode verse nese gráfico, ese un gráfico de Castelao, e, bueno, non sei se se ve moi ben, pero aí abaixo pone as sardiñas volverían se os gobernos quixeran. De algún xeito, pois, trascendía a sociedade ese problema que había nas capturas, e, bueno, foi un dos puntos, ou un dos inicios polo que se creou o Instituto Español de Oceanografía, que xa nos contou un pouco tamén Toña, e que tampouco me vou a extender nese Real Decreto, e que comenzaron a traballar aí, pero que, como vedes, pois, promoveron 2 homes, non? Fundamentalmente o Don de Buer, impulsado un pouquiño por Alberto I. E, bueno, aí temos a sede do primeiro laboratorio do IEO, en Vigo, que era ese edificio blanco, que era o antigo pabellón de náufragos da Sociedade de Salvamento. A segunda sede, que foi no que ahora hoxe en día é o Areal, e o centro de OSE, onde temos a directora, que é Toña Besada, muller, como decíamos antes, aí nese lugar tan bonito, tan fermoso en Cabo Estáis, que estades aí tan ben. E, bueno, nese sentido, pois, quero resaltar tamén a labor que fixo Carmela en relación ca crisis da sardiña, porque boa parte dos seus traballos, pois, adicáronse, pois, á dinámica de stocks, á variabilidade xeográfica, aos reclutamentos e á crise desa especie, que reúnen moitos deses traballos, ademais de toda a parte de xestión que tamén xa se comentou anteriormente. Aí ponemos unha xoven, Carmela, cando traballaba nestes aspectos. E, bueno, este sigue sendo un problema de hoxe en día, porque recentemente, pois, o Ángeles Alvariño, pois, zarpou nunha das maiores campañas para continuar co estudo da xouga, da sardiña, da pequena sardiña, porque sigue sendo un dos problemas, esas baixadas, esas variaciones nas subas e baixas das capturas da sardiña. O segundo dos aspectos son as, bueno, mal chamadas mareas vermellas, que xa sabemos que non se chaman así, que levaron un pouco a creación de outro instituto de investigación, o Instituto de Investigaciones Marinas, e que tamén fomentaron os inicios da agricultura ou estiveron relacionados con elas. Neste caso, vedes que hai o autor este era un cuadro que pintou Carlos Sobrino Buigás, e que realmente o seu irmán foi o que empezou ou iniciou o estudo das mareas vermellas nese traballo titulado La purga de mar ou hematotalasia. Bueno, este tamén tiña unha disputa aí con o Don de Buen, se eran dinoflagelados, se eran outras especies, bueno, hoxe en día xa sabemos que son dinoflagelados, e como tamén había ese problema das mareas vermellas e había que estudiar ese problema, iso combinado con outra
Nova Quises da Sardiña, pois levou á creación dun novo instituto, que en aquel entonces chamábase o Instituto de Investigacións Pesqueiras, hoxe en día o Instituto de Investigacións Marinas, que tamén, pois, aprobouse nesa xunta de goberno, e que foi promovido un pouco porque quería dicir Magalé foi tamén un dos estudiosos da... aí vemos a primeira sede dese Instituto de Investigacións Pesqueiras no ano 1951, que estaba situada no chamado Colegio Alemán. Desde eses traballos primeiros de Magalé hai moitas científicas, xa máis actuais, que fixeron novos avances en ecoloxía, en taxonomía, en xenética e en química do fitoplancton marino. Beatriz Reguera, Yolanda Pazos, máis recentemente Marina Villamaña, Beatriz Mouriño, son todas mulleres que de algún xeito continuaron con ese problema e con esos estudos das mareas vermellas. Hoxe en día sabemos que podemos traballar e comer tranquilamente os vecinos. Outro aspecto relacionado con isto foi como se promoveu os inicios da agricultura. No ano 1945, Alfonso Ozores instalou a primeira batea na Ría de Arousa e de aí surdiron moitas máis, en Betanzos, en Pontevedra, en Vigo, en todas o resto das rías, de tal xeito que hoxe en día temos máis de 3.500 bateas que producen 250.000 toneladas de mexilón, que é a maior fábrica de proteínas de orixe mariño do mundo, como di la Barca dos Laboradores do 2004. En realidade, gracias a todo ese traballo, pois xa instaláronse tamén laboratorios, o primeiro laboratorio da Unión de Fabricantes de Conservas, que tamén tuvo a seu orixe en Vigo, no ano 1949, estaba situado na calle Marqués de Valladares, e, esa era unha imaxe dunha lata de conservas, o cartel publicitario, e, ves un pouco que o papel da muller aí estaba máis reflexado no seu papel de muller na cociña ou preocupada da alimentación da familia. Esas manos de muller abrindo esa lata de sardinas. Despois, no ano 70, tamén quero subliñar o papel do CIMA, un centro experimental que foi o precursor, realmente do CIMA, coas sedes en Corón e Ribadeo, que en realidade controlaban un pouco ese plan de explotación marisqueira a raíz de todos eses cultivos. No ano 76 houve un gran episodio de intoxicación por esas mareas vermellas, de intoxicación paralizante na ría de Pontevedra, e a raíz de aí a Unión Europea, que entonces non era a Unión Europea, pero exixiu que se instalase unha rede de alerta. Entonces creouse no IEO, en Vigo e en Coruña, unha rede de observación e alerta responsable da monitorización das toxinas, e con posterioridade, xa no ano 92, se creou o Centro de Control de Calidade do Medio Mariño, actualmente Intecmar, que tamén dirixe unha muller, Covadonga Salgado, como tamén nos decía antes, Maricar. E que de algún xeito nos permite saber que podemos comer os mexilóns tranquilamente e diariamente, todos os días, porque están moi ben analizados e temos a seguridade e a tranquilidade sin risco. Máis tarde, xa no ano 93, instalouse tamén o Laboratorio de Referencia da Unión Europea de Toxinas Marinas, que tamén dirixe unha muller, Ana Gago, e que, de algún xeito, une o traballo de químicas, biólogas e oceanógrafas, velando pola seguridade de todas as parques marisqueiros da Unión Europea. Paso entón ao terceiro dos retos, o terceiro as mareas negras e outros problemas de saúde dos océanos. Todos recordamos esta imaxe, sobre todo foi consecuencia do fundimento do Prestige, o 19 de novembro de 2002. Nese caso, vertéronse 70.000 toneladas de fuel, sendo unha das maiores catástrofes ecológicas da historia, e isto promoveu moitísimo a investigación en todos esos centros de investigación mariña, vemos algunhas imaxes recollendo fuel, e publicaronse máis de 40 artigos científicos en Galicia. Este é un dos exemplos, algúns no momento da catástrofe e outros moitos anos despois avaliando o que ocurriu. Realmente aquí, a raíz tamén de Meteo Galicia, da creación de Meteo Galicia, promoveuse moito o estudio do que chaman oceanografía operacional para estudar o comportamento dos vertidos e hacia onde van desplazarse. Avanzouse moito na dinámica oceánica, sobre todo, e tamén en aspectos de sedimentología.
E aí gostaríame subliñar o traballo de Tuña Muller, de Ana Bernabé, no que é o modelo morfodinámico de enterramento de fuel nas praias e que, de algún xeito, cando chega a marea negra en momentos de tormenta, digamos que o perfil de playa está moi rebaixado, e despois, nos momentos de bonanza, incorpórase de novo a area e, por tanto, o fuel queda enterrado a varios metros de profundidade, detectándose en algúns casos a máis de 3 metros de profundidade. Neste caso, isto levou incluso a cambiar as estrategias de avaliación e de comportamento ante mareas negras, incluso a nivel internacional. E tamén, estudiaron a caracterización desos vertidos, a caracterización de fuel. Aí destaco o traballo de Lucía Viñas, do IEO, facendo aí algo no laboratorio, facendo unha desas extraccións SOXLES tan trabajosas, que dá moito traballo. E tamén a valoración económica polos danos do Prestige, que temos aquí a María Loureiro, que nos un día publicou nesa revista que chegou a causar pérdidas de en torno a 574 millóns de euros. Entón, foron moitas mulleres as que contribuíron de algún xeito a eses aspectos. Non só os vertidos, hoxe en día non falamos máis que dos plásticos e de outros moitos contaminantes, os metais, aguas fecales, vedes que hai un montón de aspectos que influen nas costas e nos estuarios, na nosa acontecer diario, o efecto antropoxénico. No tema dos metais, destacar ou subliñar un pouco ese efecto de contaminación que queda registrado nos sedimentos e que moitas mulleres tamén adicaron boa parte dos seus estudos a reflejar ese estudio do antropoceno, que chamamos hoxe en día, esa evolución no tempo. Neste caso, o caso do mercurio, o zinc e o cobre. E, poño aí algunhas das mulleres, Victoria outra vez, Paula, Lucía, e mesma, que traballamos un pouco no estudo do registro dos sedimentos nas rías ao longo de moitas décadas. O cuarto dos problemas é a emerxencia climática. Hai uns días, no cumio de Nacións Unidas do Cambio Climático, o secretario xeral de Nacións Unidas, Antonio Guterres, dicía que estamos ante unha emerxencia climática. Nese mapa, o que vemos é a evolución das temperaturas desde o ano 1850, con evolución promedio, hasta os nosos días. O que primeiro que está claro é que a temperatura aumentou. Aumentou a temperatura do planeta e inicialmente o mar actúa como un amortiguador, o océano actúa como un amortiguador, pero a medida que tal tamén se vai quentando o mar, como podedes ver aí, con cores máis roxos e amarelos, e ese aumento de temperatura nos océanos, que se foi producindo, algúns autores di que é moito máis acusado, moito máis rápido do que se prevía. Por exemplo, nun artículo publicado recentemente en Science, os investigadores Chen e colaboradores demostran que nas últimas décadas o incremento, sobre todo, de quentamento das augas superficiais é moi elevado. Vemos aquí, nesa gráfica, dese traballo de Chen que dicía, sobre todo, o que se está a calentar as augas superficiais. Cando se produce este quentamento, hai algúns investigadores do IEO que o relacionaban cun descenso do IEO nos últimos, na década dos 90, algúns traballos, pero recientemente algunhas investigadoras da Universidade de Vigo, en concreto do EFISLab, apuntan a un incremento do afloramento que se vai extrapolar no seguinte século e, como ves, chegamos aí ata o 2090. Son traballos que están basados en distintos escenarios, pero todos eles coinciden en ese incremento do afloramento de augas frías ricas en nutrientes, que promovería ese incremento das capturas de sardinas e da produción de sardina que veíamos antes. E tamén, outro dos causantes dese incremento do cambio climático que xa todos sabemos é o CO2. O CO2 o que provoca é a acidificación dos océanos e, sobre todo, quero resaltar o papel desta muller, Aida Fernández Ríos, que, tristemente finada no ano 2015, cando ademais acababa de ser nombrada, aí vía uns poucos meses, a
foi a terceira muller en ingresar na Real Academia Galega de Ciencias, con ese discurso, a acidificación do mar, unha consecuencia das emisións de CO2. Neste caso, Aida adicouse a estudiar esa acidificación en un período moi longo de tempo nunhos traballos que foron moi relevantes e que foi unha contribución que tamén foi pioneira nese sentido. Outro aspecto que tamén afecta ao cambio a esa emerxencia climática é a migración dos peixes, de tal xeito que se as augas se fan máis calientes, o que vai ocurrir é que os peixes móvense hacia augas máis frías cara aos polos. Isto ten moitas implicaciones de cara económica, de cara aos stocks pesqueiros, ao efecto económico, e chega a producir auténticos conflictos diplomáticos. Isto é parte dun traballo que realiza un proxecto de investigación na Universidade de Vigo, no Centro de Investigaciones Mariñas, e Lenón Gea no proxecto PLOC. E tamén outro xeito de estudar ese cambios e extrapolalos para o futuro é estudar o pasado, os cambios paleoclimáticos ou paleocenográficos. Nese sentido, quero destacar o traballo de Carlos Andrade, publicado en Climate Research, no que atinse ao incremento do afloramento tamén en determinados períodos. Nese caso, moitos desos períodos coinciden con algúns períodos máis fríos, como por exemplo a pequena edad de hielo, a baixa edad media ou o que é o Holoceno superior. E tamén outros traballos paleoclimáticos no que se evidencia os eventos de deriva de icebergs no Atlántico cara a mar centrais. Estos que vemos aquí, estos que derivan a través da deriva no Atlántico, e que foi unha contribución moi importante publicada tamén nesa revista de Planetary Science por Maider, Plaza, Norte e colaboradores. Un lugar moi adecuado para estudiar o cambio climático é a Antártida. A Antártida foi, antiguamente un territorio un pouco vetado aos homes, ao principio, hasta que, queda moi lexos a figura aquella de Josefina Castelví, que foi a primeira muller en chegar a Antártida, e un pouco antes incluso cando se instalou a base antártica con Carlos I, e quero tamén resaltar aí o papel de Ana Ramos, que foi a primeira muller que a bordo dese buque Pescapuerta, durante a expedición Antártida 86-11, a primeira muller do IO, a primeira muller galega que foi a Antártida nese momento. Hoxe en día, xa se fixeron moitas máis campañas, a xoven Ana Ramos e Carmen Gloria Piñeiro, que tamén foi con ela. Hoxe en día, temos tamén un programa que é o Hammer Ball Project, no que a primeira galega, Alba Anguión, foi seleccionada para dunha rede de científicas de carácter internacional para pôr en valor o traballo das científicas, e ese proxecto remata cunha expedición á Antártida para comprobar ese cambio climático en tempo real. Non sei como vou dito. O punto 5 xa é un dos retos, coñecer o océano. A primeira dúda que nos planteamos é canto coñecemos o océano. En realidade, se lle quitamos toda a auga ao océano, que é o que un pouco nos interesa coñecer desde o punto de vista de xeoloxía, nos encontramos con unha cousa tan famosa como eso, que vemos grandes montañas, grandes cordilleras, zonas moi profundas, é dicir, moi variado. E parece mentira que se despois eu vos digo que só conocemos un 5% do océano, vai vos sorprender, pero esa é a realidade, porque estos son mapas satelitales que están basados en extrapolaciones e non en medidas directas. O que realmente temos que facer, o que facemos os científicos, son medidas directas. Entón, se o comparamos, por exemplo, con outras cousas, é dicir, nós o que temos é mapeado, temos realmente un mapa do 100% do océano, pero a 5 km de resolución, o que significa que realmente só conocemos un 5%. Se o comparamos, por exemplo, coa Luna, ou coa Lúa, ou con Marte, temos, hoxe en día podemos facer viaxes digitais a Marte e podemos ver montañas, os famosos mares de Marte, con toda moita máis resolución que a do noso propio planeta. Como facemos para coñecer esos océanos? Basicamente, o que utilizamos é un sonar multifeixe, é dicir, mandamos unha serie de sonidos que son recollidos nunha especie de altofalante, que se chama transductor, e que devolve o noso sonido ou unha especie de eco ao barco, e
así calculamos a distancia e podemos facer mapas de moitísima resolución. E así, pois, imos facendo a cachiños e intentando interpretar as distintas morfologías que teñen interés desde o punto de vista tectónico, climático, paleocenográfico, etc. E podemos obter mapas, cartografías moi detalladas, como por exemplo esta, que foi tamén procesada polo IEO, e que son datos de batimetría multián, donde vemos a veces estruturas, como pode ser ese gran burato, e que tamén podemos estudalos en detalle e analizar con todo o detalle cal é a súa morfoloxía, cales son as súas consecuencias e cales son as súas condiciones de formación. Ademais deso, non só coa multiaz, cos outras ferramentas acústicas que se utilizan moitísimo, por exemplo, a estratigrafía, a sísmica, os perfiladores sísmicos, podemos utilizar, facemos cos perfiladores sísmicos, as ondas penetran a través dos sedimentos e podemos facer como unha especie de ecografía do fondo e subfondo marino, como vedes aí arriba. Entón vemos a rocha, que sería a zona do basamento, e vemos como se foron recheando as rías, por exemplo, como se foron estratificando os sedimentos, e incluso tamén podemos ver en algunhas zonas que hai presencia de gas, que se forma gas somero, que se forma baixo os sedimentos como consecuencia da transformación da materia orgánica. Bueno, pois no grupo de García Gil adicáronse algunhas científicas, además de Soledad García, Natalia, Ana, Ruth e Raquel, adicáronse aproximadamente 2 décadas a estudiar o recheo sedimentario, é dicir, como se foron recheando as rías, como foi a evolución ao largo do tempo, e tamén estudaron a presencia de gas nesas rías. Bueno, hoxe en día temos tamén outras ferramentas para estudar moito máis o océano, como son os ROVs, son vehículos operados remotamente e que podemos, sin ningún tipo de carácter invasivo, acceder, por exemplo, a biodiversidade, podemos tomar mostras con toda tranquilidade e con toda seguridade, que nos permiten, son ferramentas tecnolóxicas nas que se ten avanzado moitísimo. Vou apurar un pouco máis, que xa. Bueno, e paso entón ao último dos retos, que é o reto de aproveitamento da enerxía eólica e hidroeléctrica. Bueno, hoxe en día, o grupo tamén de EFISLAB, de Maite de Castro, da Facultade de Ciencias de Ourense, está sobre todo a traballar recollendo os mapas e as zonas de localización offshore. A plataforma nosa é moi pequeniña, entón, sobre todo, hai moitas actividades na costa, entón, a maioría das estruturas teñen que instalarse o que chamamos en zonas anoxeadas da costa, que chamamos zonas offshore. Entón, aí vedes un pouco os recursos, e Galicia conta cun dos maiores potenciais en enerxía eólico-motriz, enerxía do oleaxe, e realmente é un campo que está de momento iniciándose un pouco con prototipos. Este é un dos prototipos en probas do proxecto Life Anywhere en Punta da Costeira. Aquí os grupos de CEDMAR, Silvia Torres, tamén é unha importante contribuidora a estes traballos. E, algún destes prototipos, a ver se está un pouco alto, son estruturas parecidas a esas, está frente ás costas de Portugal, e, por exemplo, hai como unha estrutura articulada en lo que, co movimento da ola, esa enerxía mecánica acaba transformándose en enerxía eléctrica. Son, como decía, probas, todavía nos queda moitísimo por avanzar neste aspecto e teremos que continuar nese senso. E 2 minutos de consideracións finais, xa para rematar. Verdadeiramente, nesta presentación tan rápida, quero mostrar que realmente o xeito de acadar o estudo do océano, ese ambiente hostil, cambiou moitísimo, porque temos moitos máis avances en tecnoloxía e en moitas técnicas, a oceanografía operacional, que mencionaba antes, que eran vertidos, e moitas máis. E, de aí hubo unha importante contribución por parte dos organismos, a estrategia de especialización inteligente, a estrategia RES3, por parte da Xunta de Galicia, e a creación do Centro de Investigacións Mariñas no ano 2016, foron unha importante contribución, pero tamén os plans nacionais de ciencia e tecnoloxía mariña e os programas marcos da Comisión Europea, Horizonte 2020, por exemplo, co seu plan Blue Growth, no que potencia
a innovación e o crecemento dos océanos. E, máis recientemente, no ano 2015, se promoven a Axenda 2030 de Desenvolvemento Sostible. Ten alo menos 3 de esos obxectivos de desenvolvemento sostible, bueno, 4, que son os que señalei aí, pois que son a vida submarina, a acción polo clima, a enerxía asequible non contaminante e a educación de calidade, pois algúns dos obxectivos importantes a cumplir cara a esa Axenda 2030. E o novo programa marco da Unión Europea, Horizon Europe, ten unha das súas misións Healthy Oceans, Sea Coastals and Inland Waters. Entón, son aspectos que eu, creo que deben suliñarse. Como me pedían que estuvera 20 e 30 minutos, tería moitas máis fotos que poñer aquí, seguramente deixei moitas no tinteiro. A todas elas que últimamente fixeron unha gran contribución, queríalles agradecer os seus traballos e as súas contribucións, e por suposto a nosa protagonista primeira, Carmela, por todo ese bon facer, ese traslado, ese traspaso na oceanografía en ese ámbito. E nada máis, perdón por o retraso, moitísimas gracias.